Xa vimos que cando non se poden eliminar as crenzas, o máis intelixente é facelas propias. Esta é a Pedra dos Cadrís, outra das pedras que ten gran predicamento entre os romeiros. O paso do tempo parece amosar que San Martiño de Dumio non tivo moito éxito na persecución de determinadas crenzas e expresións de fe que aínda hoxe están presentes nas nosas vidas. O pobo, fronte ao dogma que lle viña imposto, mantivo unha mitoloxía propia e tamén desenvolveu unha serie de rituais para enfrontarse aos seus temores. Acabamos de ver como no século VI os galegos, para defenderse dos seus medos, recorrían a rituais que se seguen mantendo. Seguramente porque moitos deses medos e ameazas están aínda presentes, como o medo á morte ou á enfermidade. Pero nunha historia dos medos galegos non podía faltar o medo ao lobo. O quincalleiro que leva a súa tenda ambulante polos camiños chámase Manuel Blanco Romasanta. Naceu no seo dunha familia de labregos no lugar do Regueiro, no concello ourensán de Esgos. Fora xastre, pero trala a morte da súa muller decidiu abandonar a súa profesión e a súa casa. Viúvo e sen fillos, decidiu tomar os camiños por Morada. Comeza a moverse polos vales de Maceda, Allariz e as comarcas do Bolo e Conso, e tamén polas serras de San Mamede e Laza e máis aladas fronteiras galegas. En pouco tempo xa coñece e domina as serras e vales ourensáns coa astucia dun lobo. Estamos aos pés da serra de San Mamede, no macizo central ourensán. A montaña é o lugar onde o lobo ten o seu medio natural, onde o gran depredador se pode enfrontar ao home con maior posibilidade de supervivencia. Aquí, o lobo foi sempre unha gran ameaza. O lobo é o gran depredador da fauna salvaxe galega. Hai lendas e contos que narran a ferocidade deste animal. O pobo galego transformou o lobo nun animal mítico, no que simbolizou os seus odios e temores. Aquí, chamarlle a alguén lobo ou loba é tratar de desposuílo da alma humana. Manuel Romasanta debeu perder a súa alma de home e converteuse en lobo cruzando a serra de San Mamede, camiño desta aldea de Rebordechao. Este era o centro do seu territorio de caza. Imos ver cales foron os feitos que deron pé á lenda de Romasanta, o lobo da xente. Romasanta é un tipo moi mañoso e ten unha gran capacidade de aprendizaxe. O dicir dos homes ten unhas formas un tanto femiadas, aínda que é moi voluntarioso e agradalle á xente, especialmente ás mulleres, xa que pasaba moito tempo nas lareiras e amosaba unha gran habilidade coas tarefas domésticas. Romasanta é un home como calquera, pero que coida moito as formas. É pío en exceso e moi devoto, amigo dos curas e equilibrado na maneira de comportarse. Sempre está disposto a botar unha man a quen o precise. Nas longas noites dos fríos invernos, a carón do lume das lareiras, sempre se contaran contos sobre o lobo e o destino das mulleres e nenos que desapareceran nalgúns lugares da montaña. Ás veces, os vellos contaban as andanzas dun ser, quizáis home, quizáis lobo, que devoraba os nenos e cocía as mulleres en grandes olas para sacarlle la graxa. Era coñecido como o home do unto, o sacauntos ou o sacamanteigas, pero tamén como o lobo da xente, ou o lobisome, cando se facía referencia a aquel ser que nas noites de lúa chea saía na busca dos homes en calquera lugar de Galicia. Estes homes andan buscando nesta fraga bos carballos e castiñeiros dos que sacar as vigas para teitar unha palleira. Pero o que van a topar agochados entre a maleza son os corpos de dúas mulleres que foron mutiladas de maneira arrepiante. O asasinato despiadado de 9 persoas nestas montañas de Ourense saltou á prensa galega a mediados do século XIX. Aqueles asasinatos tiveron incluso repercusións internacionais. O interese da historia de Romasanta non radica só en que nos achega a personalidade dun asasino múltiple, senón porque tamén nos deixa entrever como era a sociedade galega hai uns 150 anos. Unha sociedade cunha cultura na que o lobo
era o símbolo do medo e tamén da ameaza do descoñecido. Naquela sociedade rural, a chamada que obtiña unha resposta máis solidaria de todos os veciños era que ven o lobo. O lobo segue sendo un animal mitolóxico e absolutamente necesario para manter o equilibrio natural, pero tamén segue sendo un perigo para o gando galego. Por iso, a Xunta axúdalles aos labregos a mercar cans como estes para defender o gando. O mastín é o can que pode co lobo. Pero vexamos como acabou a historia de Roma Santa, o lobo da xente. Confesa, por que mataches? Roma Santa foi detido en Castela onde foi recoñecido por segadores de laza. Chegara ata alí fuxindo con documentación falsa. Xa en Galicia, no seu interrogatorio, Roma Santa recoñeceu un feito incrible e terrible. Asasinou 13 persoas transformado en lobo. Asegurou que non podía evitar matar e devorar as súas víctimas. O proceso contra Roma Santa polo asasinato de 9 persoas abriuse no xulgado de Allariz. Autoinculpouse tamén doutras 4 mortes, pero non o acusaron delas e atribuíronas aos ataques de lobos. O caso xerara tanto interese que se lles pediu a 6 facultativos un informe sobre a saúde mental do reo. Determinaron que Roma Santa era perfectamente coñecedor dos feitos que se lle imputaban e que non actuou inconscientemente posuído polo espírito do lobo. A Manuel Blanco Roma Santa declararon o culpable dos execrables asasinatos de 9 persoas cometidos con aleivosía e premeditación. Foi condenado a morte por garrote. Por ello le condeno a pena de muerte. Esta é a causa 1788 do Home Lobo e gárdase aquí na Coruña, no arquivo do Reino de Galicia. Son 2000 folios nos que se pode seguir todo o proceso xudicial e as declaracións de Manuel Blanco Roma Santa. O caso chegou ata a Corte de Madrid e foi a propia Reina Isabel II quen promulgou o 13 de maio de 1854 un indulto polo que se lle cambiaba a pena de morte por cadea perpetua. Nada se sabe dos derradeiros días de Roma Santa, nin cando, como ou onde morreu. Ningún dato sobre a súa morte está debidamente documentado. Ningunha crónica ou información recolle nada sobre Roma Santa con data posterior a 1854. En ningunha parte se dá fe do enterramento de Manuel Blanco Roma Santa. O mito do lobisome non desapareceu coa morte de Roma Santa. Mais aínda, pasou a ocupar un lugar de honra dentro da nómina dos seres sobrenaturais da nosa cultura. Valle Inclán, nunha das súas comedias bárbaras, na que leva por título Romance de Lobos, conta como o protagonista se atopou coa Santa Compaña, outro dos nosos grandes mitos. Pola noite, os mortos da parroquia saen levando unha cruz procesional e un caldeiro con auga bendita. Van polos camiños a visitar a casa dos que van morrer. A cruz ten a que levar unha persoa viva. A única maneira de librarse de levala é poñerlla na man a unha persoa que se atopa polo camiño. Por iso, hai que andar con coidado polas noites e evitar a visión da Santa Compaña. Que significado teñen hoxe os ritos e os mitos da tradición galega nun mundo que ten a súa cultura cada vez máis globalizada? Realmente cambiamos tantos galegos á hora de entender e de dar resposta ás necesidades da nosa alma ou do noso espírito. Por exemplo, como nos enfrontamos os galegos á morte? Arredor da morte, todas as culturas construíron unha serie de rituais que pretenden evidenciar que a derradeira viaxe non é o final da vida. Os galegos creamos un conxunto de crenzas que intentan que o tránsito da vida á morte se faga sen rupturas. Por iso, hai veces que semella que vivos e mortos camiñan da man nalgúns momentos. A Santa Compaña quizais sexa o gran mito ligado á morte. Estamos en Santo André de Teixido, o lugar o que din que temos que vir todos porque quen non veu de vivo vai vir de morto. O santuario está aló enriba